Señoras e señores, son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos, ¿dónde? Mellor programa gastronómico do país. No voltas co pratos, sí? É o mellor, é así, somos os mellores, pero témoslo asumido, E temos unha responsabilidade de seguir sendo os mellores e as mellores. Bueno, estamos encantadísimos de facer cociña todos os días en directo e ademais estamos encantados de que nos sigades. @voltascoprato, e están penduradas as receitas que facemos todos os días do ano, E eu teño que aturalos, eles dous, Non sabedes que penitencia leva un ribo de min, Días de tortura. Pero pido un fortísimo aplauso para Xulio e Begoña, un aplauso! Tú, non é tontería ningún, Eu vou a Semana Santa fustigarme por aturarvos. Ah, non? Madre mía, que vas a ir descalzo? Sí. Descalzo? De xeonllos. Pois eu levo látigo, a mí como la vida, vai, chas, Para darme a min, non? Claro. Para darme a min. Sí. Para, como estades? A ver. Moi ben. Ben? Sí? Eu creo que hoxe temos unha proposta moi chula, Pois non sei, a ver. Eu creo que hoxe... Ui, mamá. Creo que hai poucas cousas en Galicia máis coñecidas que o que imos cociñar hoxe. Imos cociñar a Dios. No, pero podría ser unha parte de gallos. Vale. Podría ser unha parte O sea, de que gallos. Ten eso. Atención á proposta que nos trae Mari Carmen de Arzúa. Hola, chámame Mari Carmen. Vivo en Sigüeiro, pero son de Arzúa. Por eso vou a facer un raxo ao queixo de Arzúa. Nunha tixola poño un pouco de aceite de oliva e sofrío o raxo hasta que estea dorado. Unha vez dorado, botolle un pouco de viño blanco hasta que reduza todo. Retiro e reservo. Nesa mesma tixola boto un pouco de nata e queixo de Arzúa. Mezclo co raxo e acompaño con patacas fritidas. Bo proveito. Mari Carmen, gracias. Un aplauso para Mari Carmen que nos trae algo maravilloso. Así que raxo con queixo de Arzúa. Agora mesmo o paisómetro de Francañotas está aquí arriba, Está aquí arriba. Begoña. Paisanómetro. O paisanómetro e o paisómetro. A ver. Xa cho baixo. Que va... Ui, que medo me dá. A ver. Que va... Espera, no. Que vas facer ti co raxo? Vou facer raxo. Raxo con salsa de piña. Unha salsa agridoce, se me permite- riquísima. No, Para. para. Non me permites. Para. Que creo que me está dando algo. Ai, Eu estou moi emocionado, Begoña. Claro que sí. emocionado. Parece unha receta moi bonita. Valle botar ananás, valle botar piña, o raxo. Ah, claro! Un xuez Ti eres o amigo da Zarza. xa dixo que era correcto mesturar o porco ca piña. É verdad, Entón que hai eu voulle xente que- facer no. entrega a Begoña. Gracias, Julio. ¡Atrás! Pola piña. ¡Atrás! ¡Atrás con eso! Buena suerte, ¡Atrás con eso, Raxo con piña. Abuela, perdón. Vale. Tía Esperanza, Perdón. perdón. No caso que exista. No caso de que existas, tía Esperanza, perdón. Vale, por eso. Galloso, perdón. Galloso. Raxo tes, piña non sei. A ver, para facer raxo con piña, Begoña. É unha salsa agridulce de piña, Vale. gañotas. Xuli, que vai facer? A ver. Pois eu vou facer algo parecido a Begoña, porque tamén vai ter un toque de luce, pero vou facer un raxo con pementos, o que pasa que en vez de pataca vou utilizar arroz. Bueno, a ver. Vale? Normal. E voulle dar aí un toqueciño, un aroma así... Bueno, xa verás, voucho explicando un pouco a pouco. Eso dun aroma así non me gusta. Por qué? Porque... Un aire, lo. Un aire aquí. Hai que abrir a mente, Cañota, que ti eres moi novo e pareces moi patrón. É que son un patrón Gastronómicamente. nun rapaz de 30 anos. Claro. Bueno, señoras e señores, cociñamos raxo. No a voltas co prato, marchamos, por desgracia, con Begoña. Vamos alá. Begoña e piña, ananás. Despois, eu supoño que estará véndonos agora aquí con Novoa, o do Galicia por diante, que lle deu tantas voltas o día ese que Xulio fixo piña con zorza. Estará encantado, claro, porque mañán xa vas ter tema. Kiko, vas ter tema para falar do que queires. Déxate de rollos. Veña, va, dalle. Vouche explicar como fago. Mañá xa temos. Vou a rebozar este raxo, vou a rebozar cun pouquiño de tempura. Vale, vamos, para que este crujientiño, un rebozado especial. Vale, que vamos a facer unha tempura con fariña de arroz. Vale. Vale. Vou abrir a mente. Abre a mente. Mira, vamos usar un pouquiño de... Vamos poñernos en situación. Vai estar bo. Hai que ser positivos. Vai estar Está riquísimo, espectacular. está Vai estar riquísimo, xa riquísimo. verás. Veña. Mira, fariña de Fariña de arroz,
E vamos ir engadindo Cervexa. cervexa. Botaches Ves? unha presa de sal, non? Unha presiña de sal. Vale. Cervexa sin alcohol, se hai nenos. Bueno, ao final vai cociñada, Sí, sabes? xa non hai problema. Sí, pero bueno, mellor usar sin alcohol. Vale. A tempura é un rebozado moi rico, moi finiño. Sí, vale. sí, sí. A min a tempura é un rebozado que me gusta moito, Queda moi crujiente. Tanto co para as raxo. verduras, co raxo queda espectacular. imagínate. Sí, sí. A min é un rebozado que sempre me gustou. Mira. E vamos facéndolle así, e vamos collendo a nosa textura que Ves? queiramos. Esta parte é interesante. Pois botar un poquinho máis. É bonita. Non ten piña, por eso é normal. Tens que confiar en min un pouco, cañotas. Vale. O porco quedalle genial. A froita Cando quedalle moi viches ben. que un porco comer unha piña? Pero bichelo comer castañas. No Caribe, unha piña cañotas, no. no Caribe. Bueno, se lle botamos a piña igual a come. Que vai comer unha piña, por favor? Hei de Cando facerche se un ve vídeo. un porco non sabe comer unha piña, que non é daqui a Eu piña. teño un porco este ano, voulle dar unha piña, xa verás. Por favor, si lle das unha piña, por favor, quero velo. Si alguén na casa lle deu algunha vez unha piña a un porco, 664-483-419, por favor, chamade ao voltas co prato. E máis, quero saber a cousa máis exótica que lle destes a comer ao porco. Vale? A ver que é o máis raro que lle destes. A sandía seguro que lle Eu vou deron dicir máis unha cousa, un día laveinos. Porque me dixo miña abuela, vai lavar a cortello dos porcos. E eu, claro, vai lavar os porcos. E dixen eu, collín champú e lavei os porcos. Pois tes porcos limpos. Mira, esta é a textura que teste. Vale. Vale? Perfecto. Ves? Bueno, Como si fora sin xarope. Vamos a deixar a Begoña aquí para rebozar a carne. Marchamos con Xulio, hoxe o normal mato. Eu son sempre normal, cañotas. Señor normal, pemento, arroz por aí que ten, mirad, o pemento Claro, aquí ves? que pintaza, Claro, todo por moi- aquí. Mira que ordenadito, Bueno, que por cores, que Que gusto dá, ordenadito. Nunca tan ordenado estiveres. Isto é, como decía outro, como os narcotraficantes, que teñen sempre todo ordenado. A droga, os billetes, eu todo igual. Tal cual. Bueno, Ai, Entón. raxo. raxo. Mira, normalmente o raxo, que, como ben decíamos antes, é como unha religión en Galicia, Sí, estamos afeitos a comelo ou ben en bistés ou ben en taquiños. correcto. Vale, pois eu vou cortar en tiriñas. Por qué? Porque teño a cebola en xuliana, Vale. teño os pementos en xuliana tamén, entón, pois, vamos utilizar o raxo tamén en tiriñas finas, para que? Para saltealo, que se nos faga tal e para que sea un poquinho máis divertido comelo tamén. A recende xa a ceboliña, pero eu quero dicir unha cousa. Restaurantes de Galicia, non me vendades torza por raxo. Vale. Bueno, eso é que hai Non me zonas... vendades torza por Hai, raxo. pero eso vai por zonas, cañotas. Claro. Claro. Pero a min que non me venden. Na miña zona a torta é como o chourizo de feito. Repetimos, hai que abrir a mente. Vai por zonas, xa o sei, pero non me vendades torza por raxo. Aí está. Bueno. Dalle voltas a Mira, o cebola. primeiro de todo, pochamos a cebola. Como ves, sin allo e sin nada, vale? Simplemente Vale. a cebola. E ti preguntarás, por que sin allo? Pois para cambiar. Non o iba a preguntar, pero xa o diste. Para cambiar. Pa cambiar. Entón, ahora ves, vamos cortando en tiriñas Moi finas, por certo. finas porque queremos que se nos faga rápido. Isto é un plato que é para comer salteado. A cebola é un pouco menos agradecida para comer así pouco pasada, entón por eso a pasamos máis. Ah, vale. Pero os pementos así un pouquiño o dente solo dourados, pues está moi ben. Bueno, moi ben. Que ordenado está Xulio, xa dá gusto velo. Eu que creo sí? que chegou o momento de chamar a convidada de hoxe. Que veña, por favor, Mari Carmen Darzúa. Un aplauso para ela. Hola, Mari Carmen, que tal, como estás? Moi bien, moi bien. Mari Carmen, máis eu coñecemos. Sí, Porque en Arzúa é que, a ver, ainda que ahora vives en Oroso, en Arzúa, conocémonos todos. coñecémonos todos, eso é así, somos, vamos, estamos todo o día por aí fora. Exactamente. De festa, claro. É unha muller comprometida co seu localismo, como digo eu, porque lle mete salsa de queixo de Arzúa ao seu raxo. Exacto. Como Ten hai que ser. Ten que ser. Ten que ser. Vale. Pois ningún dos dous che fai caso. Bueno, Va, por Dios. ellos se lo pierden. Aí está. Vamos ver o que fai Xulio, a ver se lle parece ben ou non a Mari Carmen. Veña, tira palo. Hola, Arrímate Mari aí, Carmen. Xulio. Eu, Aquí, o Mari pri- Carmen. Bueno, onde queiras ti. Eu, Pero- o primeiro de todo, quero che aclarar que me encanta a salsa de queixo de Arzúa. Ah, claro. Pero non o fixeches? Non fixen porque a verdade é que non sabía que facías ti. Ah, bueno. Entón, pero, bueno, a mí gustaba moito, pero eu, a proposta que fago, que traio é, así con unhas verduriñas salteadas, e cun touquiño agridoce. Por qué? Porque vou meter un poquinho de vinagre de arroz, un poquinho de salsa de soya, que ninguén se asuste, porque isto xa antes era exótico, pero ahora está en todos os supermercados. Sí, eso, o sea, sí que é verdad que antes igual se dicían salsa de soya. Claro, decías, un "Buah, vinagre eso de que arroz. será?"
Pero hoxe, en calquera supermercado tes isto. E sobre todo para saltear verduras, así, dai un toque moi agradable, porque non, poder o cheirar, non é tan forte como Como o vinagre. como o vinagre de aquí. A ver. É moi suaviño, moi aromático, entón vai a dar un toque moi... O noso é vinagre de viño, non? O que vai utilizamos quedar- normalmente. O de mazá. O de mazá. O de mazá. O blanco que hai no supermercado que chamamos sempre o blanco, Sí. o tal, pois ese, que a mí é o que máis me gusta para liñar as ensaladas. Sí. Certo, sí. Porque é o menos invasivo. Ese suele ser de viño blanco ou de mazá. Ves, pois a min é o de Modena, o que máis me gusta para as ensaladas. Pois mira, entón temos, como ves, estiven pochando a cebola baixiña, agora vamos a dar a tope e vamos botar os pementos e o raxo. E agora vamos a saltear a lume bravo. O que queremos é que se tosten e que non se nos cozan. O das cores dos pementos é unha cousa que sempre me chama a atención, porque moitas veces vas ao súper e hai o paquete de 3 cores. Ese é o que collín eu. O paquete de 3 cores, pero é por algo, saben distinto ou A ver, simplemente... neste caso sí que teñen matices, pero casi imperceptibles, porque ao final, queiras que non son todos de invernadeiro, non é como os pementos da casa. Ah, vale. Pero... Se fosen da casa, sí que se estéticamente- verían máis distintos, Claro, non? pero estéticamente tamén se come polo ollo. No, queda entón, chulo, queda claro, chulo. queda máis lucido. E como tampouco pode probar moito a convidada, porque é un bocadiño que vai probar, pois polo menos... Para que o vexa ben, Polo non? menos que o vexa Para bonito. Para que o vexa bonito. Bueno, pinta ben de momento de Sí, Xulio, non? sí. Pois vamos ver o de Begoña, veña, vente para aquí. Mari Carmen, o primeiro que che teño que dicir é que esta muller... Hola, Mari Carmen. Hola. Na súa cabeza houve un momento no que o cable vermello mailo no negro fixeron chop e decidiu meter salsa de piña no raxo. Bueno, tamén pode estar bo. Esa non é a resposta, Hai que Mari probar. Carmen. A resposta é mal. Mal non, hai que probar. Aquí só estou A ver, deixa en contra Hola, da Mari piña. Carmen. Hola. Benvida á miña mesa. Gracias. É a mellor mesa, é a gañadora. Pode ser, a ver. Mira, eu vouche facer unha salsa de piña super rica porque queda moi ben co porco, sabrás. É unha salsiña que vai levar, a parte da piña, vai levar un poquinho de limón tamén. Entón vai ter un poquinho de azúcar, que vai ter ese contrapunto entre o doce e o ácido. Vale? E por vamos a rebozar un pouquiño cunha tempura que fixemos. Viches que lixeiriña, o raxo, para que nos quede crujientiña. Por saltealo un pouco con esa salsiña, xa verás que rico está. Mira, vamos a empezar a salsa. Vamos a empezar a botar o zume de piña. Así. Máis ou menos medio litro de zume de piña. Ai, medio litro. O zume de 2 limóns. Medio Así litro zume de piña. medianeiros. O zume de 2 limóns. Este raxo pinta, vamos. E vamos a empezar a ferver. Hai que Xa esperar. verás. Hai No, que no. esperar. Tens que confiar un pouco en Eu min. fíome de vos. Mira, tes sorte de que me encanta o zume de ananás. O sea, encanta o zume de piña. É que me van matar ou algo, mira Tes na súa sorte. cara. Tes sorte, En Sí. serio. De verdad. Estou Non collendo ja- medo. Non ja, non podes gustos con vos. Mira, ahora ten que ir reducindo e vamos a engadir o azucre. Vale. Xa o zume de piña, pois ten o comercial, pois xa ten un pouquiño de azucre. Este vamos a engadir máis ou menos uns... Eu creo que xa lle dixeches bastantes cousas a Mari Carmen. Xa bastante lle vai ter que dar á testa ahora. No, en serio. Mari Carmen, despois de ver estas dúas obras de arte que tes aquí, porque son dúas obras de arte, cada un ten arte ao seu estilo. Iso é así. Pero cal das dúas che pinta mellor? Despois do que estás vendo. Home, o de piña nunca o probei. Entonces hai que probar de todo nesta vida. Mari Carmen é máis moderna que a mí, por lo que se ve. Calquera é máis moderno que a ti, calquera. Calquera. Bastante máis moderna que a mí. Vamos a pedir a Mari Carmen que se sente na zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Moi ben. Un aplauso para Mari Carmen, de Artúa, a Terra do Queixo. De aí onde sale todo ao máximo. Todo. Sí? É así. Non hai é máis así. que verte a ti. Queres falar con alguén sobre o que estamos falando aquí? Sí. Queres Hola, saber? Mercedes, boas tardes. Mercedes de Pontedeume, como estás? Moi ben. E ti que tal? Moi ben, aquí, aguantando a cañotas. Aguántase moi ben, Bueno, que aguantámolo moi boa. entre os dous. No, está escoitando. Aguántase moi ben, dixo. Estuvo aquí outro Mercedes, día. de verdad, moitas grazas polas túas sabias palabras, porque eres unha sabia. Pero a miña pregunta é, como estás vendo o tratamento do raxo neste programa? O vexo un pouco raro, pero tamén eu fago un pouco dunha maneira un pouco rara, entonces pois non sei. Como? Que ti tamén o comes raro, dixeches? Non, que o fago dunha maneira tamén un pouco Claro, rara. pero como o fas ti raro, dis? A ver, eu aso enteiro ao sí. forno, pero antes de metelo poñolle por riba unha costra de
con fariña de maíz, de centeo e de trigo. Pero eso pinta ben, Ostras, pues sí. Pero eso non é poñerlle piña, No. No, Home, non que é lle pon poñer piña. E aparte de que despois se corta finiño xa nas lonchas, e despois xa tes o pan tamén para comer o que ten Que un rico, viño da chaval. carne. Pues sí, estará rico ese frío sí que tamén. podemos claro. facer, Mercedes? A min ese interésame. Mercedes, trae a receta un día. Sí, sin problema ningún, cando que irás. Bueno, cal che pinta mellor dos dous? O que está facendo Begoña, que sí que ten esa novidade do zume de piña, ou o que está facendo Xulio? A ver, eu son de piña, sobre todo na pizza. Gracias, Mercedes, menos mal. Un voto de Pero de confianza. Pero me ten mellor pinta de Xulio. ¡Ah! Mini punto para Xulio, mini punto para Gracias, Xulio. Mercedes. Mercedes, agora é cando te despido porque dixeches que lle botabas piña á pizza. Ala. Un mico grande, gracias por chamar. Vale. Vale, gracias Veña. a vos. Hasta Hasta logo. logo, hasta logo. Chao. Deixamos cociñando aquí os dous cociñeiros do Voltas co Prato e contamos a Galicia cousas interesantes porque o conxunto de músculos que rodea a columna do porco, o lombo, é o que chamamos raxo. De sempre foi moi estimado como vianda e o máis habitual é comelo en anacos, adubado e fritido, con patacas ou pementos de herbón. Ai, que delicia! E así é como podedes atopar en case calquera restaurante de Galicia. Se falta o raxo na carta, marchado do restaurante, xa non é o mesmo. Pero existen outras fórmulas fantásticas que sí, paga a pena probar. Aínda que vos parece incrible, con mazás, castañas ou mesmo hoxe aquí con piña, queda riquísimo. Cociñade ao forno dunha peza e xa me contaredes o rico que está. Tamén podedes probar as nosas dúas receitas, as que estamos facendo hoxe, incluso a de Begoña. Curiosas e cheas de sabor a partes iguais. Sabedes onde van estar? Claro, en @voltascoprato. Eu animo vos a todos a que probedes e a que vos deixedes sorprender. Sí, veide comigo que ides ver a piña, vide. Mira a piña aquí, Galicia. Esta muller sí que é unha piña. A ver. Mira, xa casi está. Espeseina cun pouquiño... Ola, pero espesa moitísimo. De fariña, sí, botelle un pouquiño de fariña de millo refinada cun pouquiño de agua. Vale. E agora estou deixando cociñar. Pero a miña pregunta é... Piña, zume de limón, sí. azucre, un pouco de sal, a fariña a milla cun pouquiño de auga, que diluín nun pouquiño de auga, Sí. e xa botei aí, xa está. Agora fervela. Que non se preocupe ninguén na casa, porque isto despois asegúrovos que o imos poñer en redes sociais, Asegúrovos pola miña vida que vai estar isto pendurado nas redes sociais. Mira, Entendo que agora vas fritir o raxo, xa. agora vou fritir o raxo, sí? Vale. Sí. Entón, frítelo en aceite de xirasol, En aceite de xirasol, sí. Paso primeiro por fariña o raxo, sal pimenteino. Vale. E agora vou ir metendo en dadiños así. Primeiro paso por a tempura e por vou metendo Vale, vai pola tempura. Esa Sí. tempura que lle quedou finiña, que daba gusto vela, verdad? Sí. Vale. Agora meteo así e vou ir frindo. Entón, a salsa que fariño. estás facendo coa piña, co limón e demais, eso vai estar no acompañamento. Despois vou non? saltear un pouquiño. Vale. Con Vai esa... saltear. Vale. Vaiche gustar, home, vaiche gustar. Eu creo que xa chegou o verás. momento da pregunta de concurso. Que che parece? Pareceme moi ben. Que 3 ingredientes leva o rebozado que fixo Begoña? Fariña de arroz, Ajá. cervexa Ajá. e auga. Xa está. Nada Xa está máis. lista, sí. Son 3, Que é fariña de... Arroz, Que máis? cervexa, E que auga. máis? 664-483-419, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, fariña de arroz, cervexa e auga. Esa é a resposta que buscamos, estamos a xoves. Día de cobrar, principios de mes. Mira. Fan falta, sempre fan falta. Aquí estou fritindo en aceite de xirasol, vale? Sí. A unha temperatura máis ou menos de 160 grados. Ves como empeza a hinchar? Sí, Un hincha pouquiño. moitísimo. Está moi guai. Ya verás Bueno, que crujiente queda. Espectacular. Espectacular, e pinta moi ben o de Begoña, e quero ver como vai o de Xulio Mato. Vamos alá. A ver. Mira. Ai, que bo. Mira, este é... Mira como vai, Bueno. dourando e caramelizado. Isto sabes en que o metería eu? Entre pan e pan. Entre pan e pan, No, hombre. como en tortitas, sabes? Así. Claro. Buah, eso ten que Mira, estar espectacular. queres que che recordo que levaba? Sí, Mira, por favor. levaba un poquinho de salsa de soya, Sí. un poquinho de vinagre de arroz Vale. e azúcar moreno. Azúcar moreno. Vale? Azúcar moreno e despois axudeime con un poquinho de auga para axudar a ligar esta salsiña que ahora, como ves, vai xe o lume e vai chup acaramelando. E fixadevos que é raxo, que moitas veces o que decía Xulio, estamos acostumados a ver o raxo en taquiños ou en filetes, pois fixadevos Claro, así pero mira, finiño. mira que boa pinta ten.
E Maravilloso. aparte despois isto, se temos pequenos na casa que queren, lle fai chiste como as miñas, por exemplo, comer con palillos, pois é moito máis fácil. É verdad. É para comer con palillo, é verdad, é verdad, é verdad. Está ben. Ou nun bocadillo, como dis ti. Nun Mira, bocata, hola, que rico. entón, os pementos de colores, como ves, collín un poquinho máis e piquei nos picadiños. Ajá. E agora teño aquí un pouco de arroz que me sobrou en blanco. Arroz en blanco de por onte exemplo. ou de antonte, non? Receita de aproveitamento. De onte que fixen unha arroz á cubana, por exemplo. Sí, do que sexa. Vale. Ou sin cubana, un huevos fritos simplemente con arroz. Vale. Vale, entón, salteámolo con estas verduras. Hola. Este arroz, ves como vai collendo xa o colorciño da verdura. Que rico, como cambia, eh? Claro, vámonos saltear. Como cambia, Mira, que vamos a pinta. botar, xa que estamos así cunha receta un poquinho exótica, vamos a botar un toquiño de xenxibre. Isto é opcional, Así xa estaría rico. O sea, si simplemente quentamos o arroz porque o temos, Sí, con as verduras. con as verduras co que Escoita, queiramos, ou con un poquinho de allo e aceite, un pouco de allo e aceite xa estaría. Aquí Eso estamos xa facendo o arroz premium. Eso é, mira, isto ten un poquinho de xenxibre e un poquinho de curry. Que ben Buah. sabes que o arroz ao curry cada vez ten Encántame. máis adeptos, Oh, que porque a rico. xente cada vez se atreve máis a probalo. Que rico. Entón, agora, para que nos ligue todo ben, este arroz está a piques de estar cocido de todo. Falta un pelín. Entón, vamos a axudar cun poquinho de auga. Ah, vale, un toquiño de auga. Claro, entón, acabamos de cocelo e temos a sensación de que está recién feito. Bueno, ao final vou ir polo rejo, con vos. Ves? Ao final vou ir polo Ves rejo, eu non contaba, Como pouco a pouco che vai collendo sal a cabeza. Sí, se vai se collendo. Vamos ca nosa querida Begoña a repartir cartiños, veña. Como estás, Bego, ben? Ben, moi ben. Veña, pois Mira, imos a Monforte. Que guai. Imos a Monforte. veña, vamos. Veña. Marga, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Moi ben. A ver, que che parece o rebozado que está facendo aquí Begoña? Co seu raxo. Pois, tenme moi boa pinta. Sí. Gracias. Ti probaríalo. Sí, Ves, Marga, é das eu creo túas. que sí, que está buenísimo. É Ves? normal. Ademais, tes Moitas gracias. Begoña ten a oportunidade de darche 50 euros e iso sempre suma máis. Vale. Un rebozado diferente. É un rebozado diferente. Vamos alá. Que tres ingredientes leva o rebozado que fixo hoxe Begoña Vázquez? Fariña de arroz, cerveza Sí. e auga. Moi ben. 50 euros que marchan para Monforte de Lemos. Moitas gracias. Nada, gracias a ti. Un bico grande e xa sabes que podes vir, Marga, cando queiras ou a voltas co prato, vale? Moi ben, Veña. adeus. Hasta loguiño, chao, chao. Adiós. Que faz, muller? Estou salteando un pouquiño así cos tomates. Mira, puxeño uns tomatiños cherry amarelos. Ah, que guais. Ves que xa O sea, empeza a ver. isto xa é o raxo Isto xa, rebozado. Sí, rebozado. Coa tempura, Sí, xa está crujientinho e agora te rematamos. Aí vai, aí vai. Atención, poquinho desta Galicia, salsa. atención, Galicia. Ai, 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 ai. Un pouquiño. Ai, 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 ai. Vas a alucinar, en serio, Raxo, rebozado, en tempura, con tomatiños cherry e iso que lle acaba de botar Galicia Piña. é zume de piña. Zume de piña. Veño a gañar. P-I-N-A. Teléfono Piña. aceptaos. A ver, Begoña vai ben, eu creo que vai. Eu creo que Estou ao ben, final estou ben. é a de sempre, sabes? Ao final sempre cando probo, Depois a mellor arrepínteste do que estaba dices. bo, estaba Sí. bo. Pero bueno, vamos ver como vai Xuli antes de visitar o público do Voltas co Prato. Xuli, Pois Mar. eu xa estou, mira. Bueno. Xa rematei, mira que Como ben a recenda arrecende. o curry. Hombre, claro. Este xa me ten ganado, E O sea, ten. este tenme E gañadísimo porque me e gusta ahora todo vou meter isto. o último menú, mira que brillo. Bueno, Como bueno, vai bueno. collendo brillo, Bueno. ves? Que pasada. Xa prácticamente está. E ahora isto vou deixar repousar. Espectacular. E xa está. Raxo do de sempre, do de toda a vida. Do Claro. porco que tes na casa, ti, que nos estás vendo. Pero feito dunha maneira distinta, Claro, que é algo que nos un encanta. toque diferente que é moi divertido, jova, hai que probar, hai que cambiar e hai que abrir a mente, cañota. Toma, esta boyanca costova, con rayo de boyanca costova. Mira, levanta aí un raxo. Toma un raxo, tómalo. Eso é porque se fai a lume lento. Alume lento, con boyanca costova. Ves? Veña, E xa estaría. e xa estaría. Pois vou falar co público da Voltas co Prato de como vai o raxo tanto de Begoña como de Xuli. Veña, imos aló. Vamos con Mari Carmen, que está con nós hoxe aquí no Voltas co Prato. Dádevos un aplauso. Dádevos un aplauso. A xente que ven a este programa merece un aplauso, porque aturarme a min ainda bueno, pero aturalos a eles. Eso é, Mari Carmen, eso... Hai que ter paciencia. Nunca pensei que iba a estar así, Bueno,
Nunca pensei, de verdade. Bueno. Todos os días. En Arzúa pasas pior, Ai, non, en Arzúa pásase moi ben, Pásase En ben. Arzúa pásase moi ben, Pásase ben. Mima. Pero para aturar algún de Arzúa, Bueno, iso tamén é verdade. Ti ponte no meu lugar. sobre todo aos taxistas. Ostras, é que o marido ten un taxi en Arzúa. Por iso di. Ai. Bueno, estás preparada para probar? Sí. Sí? Sí. Cal crees que vai gañar? Non sei. Pois chámote nun minutiño. Un aplauso Moi para Mari ben. Carmen, que está con Gracias. nosco. Vamos con Jules. A ver que pasa, A ver que pasa aquí, moi atentos, que xa estamos rematando o programa. Bueno, Veña. pues a ver, mira. Vamos a empratallos. Vamos a empezar con la guarnición. Mira qué sueltiño queda. maravilloso, Esto era un arroz en blanco, Mira que cambio pegou. Fixadevos, era un arroz en branco. En 2 minutos. E fixadevos como quedou, Un sofritiño sin pochar moito para Esto- topar ahora os pementos así ao dente. Isto vale ouro, Xulio Mato. Hombre, claro. E a ti vai che costar menos co ouro, pero vai che costar. Ves? Queda así sueltiño. Ai, de verdade. Agora botamos un pouquiño do noso raxo. Bueno, estou sorprendido, porque che quedou o raxiño como eso, cando faz eso, unhas fajitas mexicanas, sabes, ou algo así, quedou con ese estilo. Tamén nos serviría para É eso, que ves? está moi ben, mira, fixadevos que maravilla da gastronomía galega. Vamos coa pregunta de concurso por 50 euros. Con que acompaña Xulio o seu raxo? Con arroz E que máis? e pementos. Xa está. Xa nos vale, non? Arroz? Arroz e pementos. Xa está. Xa está. E xa, a mí xa me vale. Fundamentalmente, entre Con outras que? cousas. Arroz e pementos. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, 50 euros en xogo, queremos chamadiñas, por favor. Chamade que queremos repartir cartos e quero ver como está o de Begoña Vázquez. Vamos a hablar. O que falta neste bote está no plato. Zumo de piña, Kiko Novoa. Recendo super ben. Kiko Novoa. Zumo de piña, Mira que pintaza. No, a verdade é Mira, que o pinta... raxo, Velo ahora rebozado na así. tempura. Está riquísimo. Ahora síntome Unha mal, salsiña porque de piña. estou no vendo e ten moi boa pinta. Despois vou no querer probar e van a dicir, pois ahora non comes. Ah, que sí? Bueno, só te dixo unha vez. Bueno, para dixéchesme unha vez, con eso chegou. Xa che chegou. Chegoume. Eu creo que, A ver que vas facer. E agora vou botar un pouquiño máis da salsiña, así. Hola. Salsa de piña que lle está botando Begoña Vázquez. Chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe. Que veña, por favor, Mari Carmen de Arzúa. Un aplauso para ela. Como está isto, Vamos por aquí, por favor. Colócate aquí, Mari Carmen. Bueno, 2 pratazos de raxo, A ver cal che chista máis. Creo que ningún se parece ao que trouxeches ti. Non. Non ves ningún queixo de Arzúa, ningún raxo como faz ti, verdad? Non. Bueno, pois despois de ver estas dúas espectaculares receitas, chegou o momento de probar, así que vai probando que nós vamos repartindo cartiños. E imos ata a Coruña porque ali está Olga. Olga, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben. Non sei se estás tan sorprendida como a nós ao ver estas cousas que están facendo. Sodes unhos fenómenos. Como? Que sodes unhos fenómenos. Moitísimas grazas, Olga, de verdad. Moitísimas grazas. Os fenómenos son eles, eu estou aquí e como o que faga xa está. O sea, Ti tamén eres un fenómeno. Moitas grazas, Olga. Supoño que queres cartiños, non? Bueno, procurarei. Bueno, pois vamos alá. Con que acompaña Xulio o seu raxo? Con pimentos e arroz. Moi ben, 50 eurillos que marchan. Para a Coruña. Un bico Gracias. grande, Olga, grazas por chamar e, sobre todo, grazas por vernos. Gracias a vos, que Veña. pasedes unhas tardes estupendas. Moitas gracias. Chao, chao. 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 Vamos alá. Bueno, Estáme queimando a mao por culpa da piña. Serio, Queima. Bueno, temos 2 pratos espectaculares. Por un lado temos o raxo con piña, o zume de piña que fixo Begoña. Moves o que se che está queimando, Begoña. No, está ben. Ah, no, está ben, vale. Non te preocupes. E por outro lado temos o raxo que fixo Xulio, que ademais aproveitou ese arroz, fixo tamén con pementos e demais. Así que Mari Carmen de Arzúa, da terra do queixo, fixeron recetas sin queixo. Pero quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Begoña. Begoña! A piña! A piña! Non o crees? sí me gusta, Quen contaba? Gañou a piña! Nadie contaba. Que maravilla! Señoras e señores, gañou a piña no Voltas co Prato co Raxo. Vémonos mañán con máis receitas. Queden coa actualidade. Coa Hora Galega. Imos merendar piña. Chao!